Un aplauso para Vai de Baile, que imos a ver agora que resultado, señores do xurado, señoras do xurado, perdón, paso por diante. Vamos a ver que Isabela se está colocándose no escenario. Moi ben, pois chegou o momento de saber o resultado das nosas parellas Rebuldeiros de Coruña e máis Maragatos de Candeán. E hoxe o voceiro do xurado é Carlos José e el nos vai a contar como fixeron. Adiante, Carlos. Bueno, boas noites ás dúas parellas, benvidos aos Rebuldeiros da Coruña e comezamos por eles. Bianca máis Antonio, sodes unha parella de xente moi nova, pero bueno, como tamén Miriam e Lois, non se vos nota no escenario, actuades como verdadeiros veteráns. Gustaronos moito os enlaces que fixechedes na muiñeira, ocupando bastante ben o escenario, con os puntos moi fermosos e ademais moi ledos. A Bianca pediríamos que controlara un poquinho a posición das mans para que lle axude na posición dos brazos e que traballara un poquinho o xogo da cadeira. Na muiñeira tuvechedes un pequeno fallo, pero foi sobre un esvarón que penso que só notamos nós. Eso é sobre os Rebuldeiros da Coruña. Seguimos con valoracións do xurado. Seguimos cos Maragatos de Candeán. Si, continuamos cos Maragatos. Miriam e Lois fixeron puntos desplazados, centrados sobre o escenario. Son moi difíciles de interpretar, pero tedes que ter conta sempre a medida de onde bailades, para facer os acercamentos e os alonxamentos. Eso na jota. Na muiñeira tuvechedes algún enlace non tan limpio como nas semanas anteriores, pero arranxachedes dun xeito moi profesional, o sea, nunca mirachedes os pés un ao outro, e iso non sei para os que non bailades, pero para os que bailades sabedes que é moi difícil. E aproveitáchedes moi ben o espacio. Sabios consellos os dos nosos suíces. Ímonos ao agarrado, ¿no? Valoración do agarrado, atención. Ese valse. O valse, o embalse. Rebuldeiros da Coruña fixeron as soltas correctas, bailaron moi ben rebotado o valse. E nos Maragatos de Candeán, aquí moxen, eu non me fijei tanto, porque estaban mirando máis nos pés, pero sei que aproveitaron para mocear. Eso está ben. Sempre está ben. Forte aplauso para as nosas dúas parellas. Bueno, entón agora non queda máis que coñecer a puntuación. Exacto, a valoración. A ver logo. Bueno, ahora ven a dolorosa. Queríamos que para a semana que ven nos acompañaran os Maragatos e os Rebuldeiros. Temos Empate no lugar, empate no Vai de Baile. Felicidades. Bueno, pues imos aquí... ver entón como queda vámonos alá ese cartón clasificatorio. Cartón actual de clasificación. Vamos a inaugurar o noso cartón con 3 puntos Maragatos de Candeán e con 1 punto Rebuldeiros da Coruña. Bueno, claro, que ainda a cousa está así. Claro. Acabamos de empezar. Puntos que tal, Anselmo, que pasou? Que está Sabel aí a cantar. Perdón. Estrella de disco de Sabel esta noite. Porque teño boas noticias pos de Silleda e malas noticias pos de Ribeira. Que pasa? Porque, Escriben aquí que os de Cortegada e Silleda chamanlles Sopeiros. E porque os de Ribeira chamanlle Merdeiros.